El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia. Este domingo 20 de abril, domingo de Pascua. Se quere comunicarse con nós, xa sabe, 092-001-232. Está conmigo Ana Lorenzo. Que tal, Ana? Moi bons días. Bons días, un día precioso. A esta hora da mañá, 12 grados de temperatura en Montevideo, 73% de humedade, parcialmente nublado. En Galicia, en Santiago de Compostela, na capital de Galicia, 14 grados, está chuviscando. Empezamos. Ai, axudademe a cantar, Dademe unha axudiña que non me poda axudar, desta miña gargantiña. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. ai, miña garganta de nieve, Miña garganta de nieve, non vou a parte do mundo, garganta que non me leve. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. ai, cabaleros terrachán, Caballeros que rachan, todos los ríos del mundo, para caballeros van, ay, la, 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 ay, la, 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 la. ai, as teas deste tillado, Las mallas de este balcón son las que me han de decir si ti me quieres o no. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Ay, la. O vindeiro mércores 23 celébrase o Día Mundial do Libro. Este ano co lema Lee a tu manera, en busca da capacidade de ler por placer. Algunhas escoliñas galegas invitan hoxe aos nenos a ir vestidos como un persoaxe de un libro que leen e que lles haya gustado. É unha boa idea para reflexionar sobre a capacidade lectora dos nenos e nenas. Moitas persoas siguen considerando a lectura como algo que se impón, máis que como unha actividade amena. Tal vez ignorando que o feito de ler non só mellora o vocabulario ou a ortografía, senón que abra a mente e desperta a imaginación. Pero non abonda con fomentar a lectura dende a escola. As institucións, os medios de comunicación e as familias teñen moito que aportar, mesmo aquí no mundo da emigración, sin que sexa, por suposto, visto como unha obriga. A pesar de todo o dito, amigos, Galicia de hoxe ten moito que celebrar, porque as nosas escritoras e escritores siguen recibindo premios e ser citadas e traducidas por todo o mundo. Mais, por desgraza, toda esa fortaleza creadora non conta co apoio da política. Concretamente, a Xunta de Galicia aposta máis polo espectáculo, enfraquecendo e deixando tantas veces a intemperie a escritores, editores e libreiros. Un exemplo claro é que a maioría dos nosos escritores teñen que pagar do seu bolsillo aos editores os 50 primeiros exemplares se queren publicalos, porque o compromiso do Ministerio de Cultura é casi nulo. Todo isto que estamos señalando é ben conocido por los nosos escoitas. Cada vez que lle abrimos os micrófonos do noso programa Sempre en Galicia a xóvenes creadores e escritores para que nos comenten os seus libros. En chegando á clásica pregunta de si contan con algunha axuda económica ou subvención, a resposta sempre é a mesma: nada. Todo o esforzo recae en eles. E así moitas veces non podemos chegar a conocer fermosos textos literarios porque, claro, os bolsillos non fan milagros. Os xóvenes xeneracións escritores e escritoras de hoxe pregúntanse
Galicia ten as competencias plenas en cultura, sin embargo, queda claro que para o Ministerio de Cultura estamos moi lonxe, e non nos ven. Ten sentido un ministerio así? Ten, para non chega a utilidade. Dende logo non o parece. De calquer xeito, amigos, felices lecturas no Día Mundial do Libro. E recordade aquela frase de Miguel de Cervantes. En algún lugar de un libro hai unha frase esperándonos para darle sentido a la vida. Galicia está esperando esa frase para que lle dé sentido a nosa rica vida cultural. Deixaron ao neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa poden na fonte a auga nacer, poden no campeiro a erva medrar, e legalizaron que as flores florece, e os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite brilara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedoulles a testa moi ben descansada, 800 anos oindo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, e será o decreto que facían fallar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Falar da Costa da Morte é falar de unha das costas máis fermosas e fascinantes de Europa. Foi precisamente a bravura do mar a que lle dou ese nome. Hai un bello refrán, amigos, que di que nadie é profeta na súa terra. Sin embargo, non estamos convencidos de que, porque sabemos que hai excepcións notables, sobre todo cando ese persoaxe adica o seu tempo en procura de desentrañar a historia e a xeografía, mesmo a etnografía e o arte da terra en que foi nado. É o caso de Xosé María Lema Suárez, vimiancés, catedrático de Xeografía e Historia, doutor en Historia da Arte pola Universidade de Santiago, con quen hoxe vamos a falar a propósito dos traballos que leva a cabo en todo o que ten que ver con unha das 4 comarcas da Costa da Morte, neste caso nas terras de Soneira, unha terra aberta ao mar. Xosé María, gracias por atendernos, moi bons días. Bos días, Montevideo, Uruguai. Bos días, Toni. Ben, unha alegría falar con Bosco. Estiven aí hai anos, creo que era o ano 96 ou 97. Entrevistaban aí, sí.
Xosé María, o pasado domingo, creo que foi o pasado domingo, hai 15 días, estivemos a falar con Fernando Quiles sobre os celtas en Galicia. O teu ver como historiador, cales son os oríxenes da nosa identidade? Vaya programa, é difícil, non? Ben, o celtismo, que é un termo moi discutido, é un deles, pero ben, temos un componente celta que se ve en restos que quedaron da lingua anterior ao latín, claro. Pero ben, temos a nosa identidade tal vez a descubriron os romanos, por decirlo de algún xeito, non? Os romanos viron de algún xeito algo diferente neste noroeste hispánico, ibérico, que podemos centrar na cultura dos castros, eses poboados que se situaban sobre todo no alto así dos outeiros, de casas redondas, etcétera, etcétera. De algún xeito pois denominaron os galaicos. Era unha das tribus que máis ben era unha tribu que habitaba entre o Miño e o Río Douro, porque a Galicia histórica comprendía tamén o norte de Portugal. Por lo tanto, aí houve un general romano, Décimo Sunio Bruto, que venceu a esa tribu dos galaicos no ano máis ou menos 137 a.C. e volveu a Roma todo orgulloso e proclamouse Décimo Xunio Bruto o galaico. Por lo tanto, algún xeito deu nos nome da historia. E despois os romanos, co tempo, crearon a provincia da Galaecia, Por lo tanto, tamén viron algo diferente neste regucho noroeste que era moito máis da Galicia actual. A provincia romana da Galaecia comprendía tamén Asturias e León, e despois, xa no século V, chegou ás fontes do Río Douro, é dicir, tamén a actual Castilla, foi provincia romana do noroeste, non? Por lo tanto, esta identidade de termos un nome desde hai casi 2000 anos, pois non a ten ningún pobo da Península Ibérica, nin Portugal, de nacer no século XII, nin todos os demais, nin Castela, nin León, etc. Nos temos unha identidade pois moito máis antiga, non? Xosé María, te has escrito un fermoso ensaio titulado Pola nosa lingua, unha década de artículos en defensa do galego. Todo isto vamos a ter en conta, claro que sí, pero hoxe queremos botar man de ese patrimonio cultural da Costa da Morte. Sí, do patrimonio cultural. Bueno, temos escrito nos seminarios estudos comarcais da Costa da Morte, que me honro presidir, que creamos varios, digamos, xente interesada pola cultura no ano 2005, pois temos varias publicacións relacionadas coa Costa da Morte. Por exemplo, xa que falaches da antigüidade, temos a arquitectura megalítica da Costa da Morte, con dolmens tan famosos, ou antas, como decimos en galego, arcas, como Dombate, como a Arca da Piosa, donde Pondal decía que estaba enterrado o Valente Brandomil, Pedra Cuberta, Pedra da Lebre, etcétera. Tamén fixemos... por outra parte, fixemos tamén os hórreos da Costa da Morte, tamén, o que teñen, que son así diferenciais, porque son, sobre todo, a zona occidental de pedra, rectangulares de pedra, e hai algúns, pois, sobranceiros, como son os de Carnota, que non é só do San Mamé de Carnota, senón tamén o de Lida, non? Que está no concello de Carnota, que é o segundo máis longo de Galicia. Os faros da Costa da Morte tamén nos estudamos, é o máis Manuel Vilar, que foi ata aí pouco o director do Museo Pobo Galego.
cruceiros tamén, con José María Laredo, bueno, tamén o Castelo de Vimianzo, tamén temos unha publicación con Roberto Mouzo, La Bandeira, que é de Vimianzo, non sei cantas publicacións che numero. Bueno, unhas últimas é o Río do Porto, que ven sendo o río que desemboca na Ponte do Porto, que é mal chamado Río Grande, porque Río Grande son todos, e puseron un nome aséptico que non significa nada, pero o nome histórico xa desde 1764 co intelectual coruñés José Cornide xa aparece co nome, incluso en galego, Río do Porto, porque desemboca na Ponte do Porto. Por certo, estamos facendo un documental sobre este río que presentaremos dentro de pouco tamén. Entre outras publicacións tamén falei dos hórreos, falei da iconografía xacobea nas comarcas da Costa da Morte, os batáns do Mosquetín, o conxunto etnográfico do Mosquetín que queda en Vimianzo, donde se conservan os poucos batáns que eran uns aparellos que se utilizaban antigamente para amasar os tecidos de lá. Pois gracias a nós que os salvamos, é dicir, a nosa asociación e outras que os salvamos da destrucción, porque o daquela alcalde de Vimianzo pois condenaron xa ao esquecemento, incluso a Xunta de Galicia, pero conseguimos que se recuperaran, e hoxe en día é un dos lugares que máis visitables de Vimianzo, non? Do Concello de Vimianzo. E tamén conseguimos salvar os penedos de Pasarela e Traba, que hai pois unhas formacións xeolóxicas únicas, que é un museo ao aire libre. E por fin, despois de 20 anos de loita, a Xunta de Galicia pois vai tomar cartas no asunto e vai facer un plan para promocionalos, non? Promocionalos porque é un lugar xeolóxico que algúns comparan a calzada dos gigantes do norte de Irlanda, que recibe miles de visitantes que van ali a propósito, non? Pois mira que cousas conseguimos recuperar en contra da administración, que parece mentira, non? Da administración moitas veces municipal e autonómica, e resulta que uns cuantos xente interesada pola cultura pois seguimos loitando por eso, e bueno, estamos contentos porque conseguimos eses logros, non? A pesar de que despois cando a hora da verdade, a hora que se promocionan, nin siquiera nos citan a nós cando temos as publicacións, por exemplo, dos penedos de Pasarela e Traba, temos unha guía, temos un documental, que, por certo, aí podedes, en Montevideo, no Uruguai, podedes descargar libremente as nosas publicacións e tamén os documentais en www.semescom.gal. Xosé María, nos moitos libros que tes publicados e artículos en prensa, estudios teus, o mar sempre está presente na maioría dos teus libros, en casi todos. Por que lle din Costa do Solpor? Bueno, eso é un invento meu. É un trasunto de Costa da Morte. Bueno, é a miña novela, non? A única novela, xa dixen que era a primeira e a última, foi premiada, foi finalista do Premio Xerais, non sei de que ano, 2012 creo foi, e depois foi Premio da Crítica en 2014. Costa do Solpor, pois é un trasunto de Costa da Morte. Costa da Morte é un nome que terá 100 anos como máximo, foi imposto por periodistas galegos, sobre todo maileños, a causa dos múltiples naufraxios que aquí había, porque era unha costa moi desprotexida, non? Ben, eu puxenlle Costa do Solpor porque é a costa máis occidental de Europa, porque o físico Jorge Mira, paisano meu, de abaixo, sabes que eu
nacín en Bamiro, que é unha parroquia que está ao lado de Baio. Este físico Jorge Mira, que é unha persona moi reconocida, catedrático da Universidade de Santiago, pois ten publicado en revistas norteamericanas de zona internacional que en varios meses ao ano a costa da morte, que el chama tamén o solpor de Europa, pois é o último lugar por onde se pon o sol en varios meses ao ano no continente, na Europa continental. Claro. Teno publicado en revistas norteamericanas como Chance e outros así. Por lo tanto, tamén, incluso el tamén di que a costa do solpor é o nome equivalente en castelán a la puesta del sol. Claro, claro. Por lo tanto, tamén se di solposto na costa da morte, non? O solposto, ou solpor. E ben, pois eu puxenlle ese nome porque a miña novela está centrada no século XVIII, por lo tanto, nesa época non se utilizaba Costa da Morte, ninguén falaba de Costa da Morte. Por lo tanto, é unha historia ficticia, pero con personaxes reais, é a continuación da Illa do Tesouro. Por lo tanto, veñen aí os que conseguiran da goleta española, os ingleses que conseguiran un tesouro, pero teñen un contratempo por culpa dunha tempestade e aparece en Fisterra e ali, pois, como era verdade, tamén había barcos, sobre todo na Coruña. Coruña tamén foi un porto corsario de algún xeito, pero toda Europa, os portos europeos, pois había pirates e corsarios que tiñan ali amparo, de modo que uns barcos que andaban a piratería, o corsarismo, pois enteranse de que estaba ancorado na Bahía de Fisterra e atacan, non? Bueno, hai unha serie de circunstancias donde hai diversos contratempos, pero ao final consiguen zarpar cara a Bristol, que era o porto de destino. Estes ingleses, é dicir, que lle demos unha volta, unha voltiña máis a Illa do Tesouro do gran escritor Robert Louis Stevenson. Pero eu supoño que estará contento de que siga a súa historia dando voltas polo mundo, non? Claro, sí. El deixara aberto algunhas cousas para que se seguise esa historia, como, por exemplo, que me Illa do Tesouro ainda quedaran moitas riquezas. Foi unha novela moi eloxiada, verdad? Pero teño unha pregunta. Existiu realmente a Fidalga Mariña de Lobeira, non? Mariña de Lobeira, non existiu, unha personaxe de ficción. O que existiu, sí, é o apelido Lobeira entre a Fidalguía. Os Mariño de Lobeira sí que existiron, varios dos personaxes que cito na novela existiron, por exemplo, antepasados dela, como foi Elvira de Lobeira, como foi tamén os Mariño, os hidalgos Mariño, que tiñan unha fermosa lenda para explicar a orixe do seu apelido, que descendían dunha serea, unha sirena que apareceu no mar, e que un conde que me encontrou ali nunha praia e gustoulle tanto que casou con ela. Lóxicamente unha lenda, non? Pero podía ser unha náufraga moi fermosa que interesou a ese conde, non? Por lo tanto, os Mariño Lobeira nos seus escudos aparece unha serea tenante do escudo e ben, pois é un personaxe ficticio, pero na novela tamén aparecen outros reais. Por exemplo, aí aparece un crego sabio que é un conxunto de outros tres curas que efectivamente existiron. E de feito, en Muxía
este xa é no século XIX, houve un crego sabio, un cura sabio, que era o de Vilastose, en Muxía, que sabía curar mediante ervas veciñeiras, non? Ben, pois, aí, xa digo, mesturou lóxicamente a ficción coa realidade, ben, pois, a quen lle guste a novelas de aventuras, pois... Xosé María, tes feito, mención aparte, claro está, tes feito un ensayo sobre os faros da Costa da Morte. Que importancia tuveron no mundo marítimo? Digo isto porque Camilo José Cela, no seu libro Madera de Boj, contanos infindade de naufraxos polo bar Bravo, pola braveza da Costa da Morte. Sí, hai libros de naufraxios moi bons, Costa da Morte. O primeiro deles foi o de Mestre Camelle e José Baña Hein, que estou vendo aquí un das primeiras edicións. Hai pouco morreu un dos seus fillos, infortunadamente, non? Alberto Baña. Despois hai outro, Fernando Patricio, por exemplo, tamén ten libros de naufraxios, en edicións Lea, creo que era, e outros autores, por aí, Rafael Lema e outros máis. Ben, os faros, si, os faros non só en Galicia, en toda España, non se construíron, a non ser a Torre de Hércules, como sabes, o faro romano. Pois España non tiña faros. No século XVII, Gran Bretaña, a illa de Gran Bretaña xa estaba rodeada de faros. Cando se frecuentaron os naufraxios na costa galega e española, pois o goberno británico protestou ao español e os faros españois empezaron máis ou menos en 1854, reinando Isabel II, sobre todo co ministro Bravo Murillo. Empezaron a construir faros, un dos primeiros foi o do Cabo Fisterra, precisamente, a máis o de Algías e Sargas, e tamén outros como Machichaca, Vizcaya, etc. Pero antes non había faros, cando en Gran Bretaña xa estaba iniciada. Por exemplo, xa que falamos de Stevenson, a familia Stevenson era unha familia de enxeñeiros constructores de faros. Todos os faros que están rodeando a costa escocesa é desa familia. E o único que non se dedicou a enxeñería dos faros foi Robert Louis, que se dedicou a escribir. Pois é un exemplo, non? E outro exemplo é o sur de Plymouth, este porto sur de Inglaterra, que construíron un faro nos chamados, no medio do mar, onde eses faros de Penedo, xa no século XVII. Eu sentía aí, houve hasta tres faros de Eddystone. Eddystone era o sitio real. Bueno, quero decir que os faros en España son relativamente recentes, xa che digo, a mediados do XIX, a non ser a Torre de Hércules, e tamén había outro por Cádiz, pero noutros lugares xa prendían luces pola noite. Bueno, vamos a ver, o que existía na costa galega eran os fachos, como de Fisterra, que eran unha fogueiras que tiñan unha persona encargada, que eran os facheiros, que encendían as luces de noite. E iso sí, luces de noite, hai moitos montes na costa da Costa da Morte, Monte do Facho, Fisterra, o Cachelmo en Muxía, que de algún xeito está relacionado con Cachela, con Cacheiras, o faro de Touriñán, o Facho de Touriñán, eran fogueiras que se encendían pola noite tamén para guiar ou para avisar que viñan flotas estranxeiras, que tamén se daba, ou piratas, porque de todo se daba. O mar sempre, a poboación que está ao lado do mar está suxeita a perigos.
Xosé María Lema, moitísimas gracias unha vez máis por estar con nós. Agradecemosche moito estes minutos que son para ti moi fermosos, ademais a hora de comida, agora en España, en Galicia concretamente. Como está agora o tempo en Vimianzo? No, eu non estou, eu vivo cerca de Santiago. Estás en Santiago. Bueno, daquela estás mollando, non? Etcétera. O tempo está chuvioso. Inda que hoxe escampou algo, pero a Semana Santa foi chuviosa. José María, moitísimas gracias, un abrazo grande. Aquí esperámoste sempre cos brazos abertos, sempre en Galicia, en ese centro tan importante tamén para ti que é o Patronato da Cultura Galega. Moitísimas gracias. Exacto, sí. Moi bo recordo. Vale, unha aperta. A historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desalouco. O medullo heroico e inmortale, a loita irmandiña e comunale. A liberdade ardendo en pura arela, o noso mariscal Pardo de Cela. Escoito de sosegos redentores, na romántica voz dos precursores. Que se fixo guieiro e profecía en Antolín Faroldo e Rosalía. Heroicos fusilados de cabale, versos de puro signo de bondade. Ponte Don Ramón o de Cambados, Bóveda e Castelao os emigrados. Os tempos ainda non son chegados, os tempos ainda non son chegados. A historia de Galicia ocupa pouco, en brevedade case desalouco. Semella que ti estás contra a vida, o galego resignado e suicida. Bueno, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Empezamos por isto. Arrinca a fundación do Panteón de Galegos Ilustres, Ana. Sí, o Panteón de Galegos Ilustres da Igrexa de San Domingos de Bonaval viviu un día histórico coa asinatura da Constitución da Fundación que vai xestionar este simbólico espazo. No acto participaron os titulares das 4 entidades que constitúen a Fundación. Miguel Santalices, presidente do Parlamento, Alfonso Rueda, presidente da Xunta, Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago e Francisco José Prieto, arcebispo de Santiago. A xestión diaria do espazo poderá ser levada a cabo, segundo a lei, polo Museo do Pobo Galego e, segundo a lei do Panteón, tendo en conta o carácter histórico do Panteón, non se realizarán novos enterramentos nel. Con todo, establecerase un reglamento de honras, protocolo e cerimonial que estableza os requisitos mínimos que xustifiquen a concesión de novas honras no Panteón. Bueno, algo importante, verdad? Bueno, Manolo Rivas, unha vez máis, Unha vez máis, Manolo Rivas. Máis a cada un premio. A cada un deles. Manolo Rivas e Alberto Pombo fanse cos premios Antón Losada Dieguez. A 40ª edición dos premios Antón Losada Dieguez, que convocan os concellos de Boborás e o Carballiño, co patrocinio da Deputación de Ourense, ten xa
gañadores. O xurado seleccionou a novela Tras do ceo, de Manuel Rivas, como obra gañadora na modalidade de creación literaria, mentres Alberto Pombo obtivo o premio de ensaio por Verso e acordes, relacións entre a literatura galega e a música pop. Os autores recollerán os galardóns o vindeiro 14 de xuño en Boborás. As dúas obras están publicadas por Edicións Xerais. Xusto o Boborás, o Berce, a terra de Antón Alonso Ríos. Bueno, antes de nós, o film sobre Castelao, estréase o seu tráiler. Após anunciar a súa estrea para o 23 de maio, Antes de nós, que ese é o título, Antes de nós, o filme sobre Castelao con guión de Pepe Coira, dirixido pola cineasta Ángeles Huerta, presentou o seu tráiler oficial, protagonizada por Xoán Fórneas no papel de Castelao e Cris Iglesias como Virxinia Pereira. Antes de nós é unha longametraxe que amosa varios momentos de crecemento de Castelao como artista, mais tamén como persoa, coa súa dor, amor, esperanzas e contradicións. O equipo creador do filme dixo que amosa un afastamento do mito para explorar a súa verdadeira esencia, o descubrimento do Castelao máis íntimo. Importante, non? O filme céntrase en dúas etapas distintas da vida de Castelao. A primeira, a da gripe de 1918, que o obrigou a volver a exercer como médico e o colocou en primeira liña de defensa do vulnerável, mais tamén na vanguarda da oposición ao poder caciquil. E a segunda etapa que trata este filme, xa no ano 29, ten que ver coa súa viaxe a Bretaña. Estou seguro que a Naxa sacaría a entrada para ver esta película. Pois eu se podo... a ver, eu non estou... Se estivera lá, por suposto que iría a ver. Eu supoño que non sí. sei se ver, en algún momento quizáis podamos ver a través de alguna plataforma ou que veña. De alguna maneira, pero hai que vela, hai sí. que vela. Bueno, volve a festa do banquete de Conxo. Sí, a Carballeira de Conxo, en Compostela. Volverá a estar de festa na fin de semana do 23 ao 25 de maio coa sexta edición do banquete. O programa festivo deste ano volverá a contar con desfiles teatralizados, o pregón e a posterior romaría popular na Carballeira, amenizada por distintas actuacións musicais. Trátase dunha festa da fraternidade, da liberdade e da igualdade, uns valores que simbolizan aquel acto histórico do banquete de Conxo que en 1856 reuniu a estudantes e artesáns na antiga Carballeira de Conxo nun evento que anima a facer comunidade. Tiveches a oportunidade de participar? Sí, claro que sí. Eu tamén, a verdade é que é precioso, Sí, moitísima xente participa. É unha Carballeira preciosa, ademais, un lugar moi bonito. A min chámame a atención o que é toda a festa do banquete, porque saen desde Compostela e con distintas paradas en distintos sitios, fan ali unha teatralización de distintos momentos. E logo si chegan todos xuntos á Carballeira, unha chea de xente, e ali ten lugar a comida, non? Bueno, vamos a escoitar un tema musical, se che parece. O pirim pim pim. Vamos a escoitar. Para darle o meu amor, oh pirim, pirim,
Rebola pai, rebola nai, rebola filla, como son la familia tamén quero rebolar. Bueno, vamos facer un recorrido pola colectividade, Ana. Sí, da delegación da Xunta de Galicia temos que recordarlles que segue aberta a convocatoria das bolsas de excelencia para a mocidade exterior dirixidas a quen quera cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. O prazo para solicitar, para acollerse a este programa vence a fins deste mes de abril, pero o que vence mañá 21 é o programa Conecta con Galicia no Camiño. Este é un programa dirixido a rapaces de 18 a 21 anos para intentan promover nos rapaces o coñecemento de Galicia, fan un percorrido de 8 kilómetros a pé en algún dos traxectos do camiño hasta Santiago e tamén o coñecemento con rapaces galegos, claro, doutros países. Isto, o prazo de presentación teñen que ter, por suposto, a nacionalidade española e o prazo de presentación vence mañana luns 21 de abril. Mais información na delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, na Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, no horario de 9 a 14 horas. Claro que sí. E agora as novas do patronato. E agora as novas do patronato. Temos esta semana unha actividade lindísima, preciosa, de luxo tamén, que será o venres, este venres próximo, venres 25 de abril, ás 19 horas. Presentación do libro do doutor Carlos Zubillaga sobre a biografía do cura galego. O libro titúlase Manuel de Amenedo Montenegro, un cura gallego en la Revolución rioplatense. Que cousa, que tema, ¿no? Houbo moitos galegos que participaron en distintas fases, distintos momentos. Creo que hasta entre os 33 orientales había tamén galegos, creo. Sí, teño entendido que sí. Pois, bueno, nesta oportunidade trátase dun estudo biográfico sobre este cura galego que participou en distintas etapas da Revolución rioplatense e que se chamou Manuel de Amenedo Montenegro. Pois xo sabe, o venres no patronato ás 7 da tarde, verdad? Ás 7 da tarde, sí. Vai estar presentado, ademais, por alguén moi importante, Galeano, non? Non, Galeano morreu. No, como era este... Non me acordo tampouco. Bueno, vai ter unha personaxe importante que presenta Carlos Zubillaga Barrera. Xa o diremos nun minutiño. Foise no seu nome. No, como é? Non me sale agora o nome, pero quero dicir, é algo parecido a Galeano. Non é parecido a Galeano. Nada que ver, non? É un historiador. Bueno, mentras comentamos yo despois, vamos sobre un tema musical. Bueno, comentamos yo despois quen vai a ser o presentador de Carlos Zubillaga Barrera. Vamos a escoitar a Cristina Fernández, non xa na terra miña. Lonxa na terra miña, baixo teu ceo, quero morrer un día co teu acougo nese chanledo. Eu vi o canto douro das túas campás que moito lembro. Non sei se o contemplarte o regresar, sabrei rir ou chorar. Silencio da miña aldea que só se cree
balcón frolido oíse o murmurio dun xuramento que a brisa levou como ao rumor doutras coitas de amor. Sempre está no balcón coa súa frol e seu sol. Ti non estás, faltas ti, meu amor. Lonxa na terra miña dos meus amores, como te non meu, en mil noites sen sono, coas pupilas cheas de asombro. Di estreliña miña que non son vans miñas esperanzas. Ben sabes ti que cedo e de volver ao meu vello querer. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, o móvil bota fume, non? O móvil, cáinos con todo, sí, con todo, pero por suposto tenemos a xente moi atenta, claro que sí, claro que compañeiros sí, ali, bueno... eu sabía que en ano terminaba. Sí, Fernando, Francisqueijo, Antonia Yáñez, que sempre nos escoita, non, deronnos o nome. Quen vai presentar o libro xunto a Carlos Zubillaga vai ser o historiador Gerardo Caetano. Un home moi conocido, ademais. Coñecido e tamén importante historiador. Claro. Góstame moitísimo cando fala Caetano, góstame moitísimo. Bueno, pois e ademais acostuma estar nas presentacións, acostuma facer a presentación dos libros de Zubillaga. Eu estive en outras presentacións de Zubillaga e xeralmente está acompañado por Gerardo Caetano. Así que nesta oportunidade tamén, entón, o venres no patronato ás 7 da tarde, Gerardo Caetano xunto ao doutor Carlos Zubillaga presentando o libro de Carlos Zubillaga, Manuel de Amenedo Montenegro, un cura gallego en la Revolución rioplatense. Pois agora está aclarado, nublousenos a memoria, perdonen vostedes, bueno, para algo están os amigos a máis os ointes. Hoxe é domingo de Pascua, termina a Semana Santa, non? Sí. Terminouse a Semana Santa. Vamos entonces no noso corruncho a falar un pouquiño desa semana nun sitio en particular, porque a Semana Santa en distintas partes de Galicia ten distintas características. Claro que sí. En este caso, trátase en Paradela, ¿no? Exactamente. A ver, contame. Hoxe imos falar dese lugar, imos falar da Semana Santa de Paradela. Bueno, pois a ver. Pois mira, desde hai máis de 200 anos, a xente de Paradela, en Meis, Pontevedra, mantén viva unha tradición que no ano 1993 fíxose oficial coa creación da Cofradía de Semana Santa e Pascua de Santa María de Paradela. Trátase dunha celebración de gran popularidade que foi declarada festa de interés turístico de Galicia e recibe multitude de persoas incluso desde fora da terra.
A característica máis notable desta celebración é a escenificación da paixón, morte e resurrección de Cristo, feita con tanto cuidado e esmero que resulta sorprendente. A calidade da interpretación por parte dos actores, así como o cuidado do vestuario e dos escenarios, fan desta Semana Santa algo moi especial. Pero tamén participa o público todo, participa tamén desta coidada representación, feito que contribúe a darlle aínda máis realismo ás escenas. Todo comeza o Domingo de Ramos, coa entrada triunfal de Xesús en Jerusalén, a lomos dun burro, logo a bendición dos ramos e a procesión desde o campo do Outeiro ata a igrexa parroquial. O Xoves Santo, pola noite, ten lugar a escenificación da última cea, o lavatorio dos pés e logo o prendemento de Xesús e o xuízo ante Caifás. O venres pola mañán, veciños e visitantes xúntanse diante do adro da igrexa parroquial para asistir á escenificación do xuízo de Xesús ante Poncio Pilatos, para participar logo dun realista e emotivo Vía Crucis ata o Monte da Croa, onde se representa a crucifixión. Ti imagínate o que é todo o povo ali presenciando, porque fan é a xente do povo. Pero ademais dice que todo medido, pero todo moi ben escenificado. Estiven vendo fotos, o vestiario, todo é moi coidado. Ti imagínate que a xente que vai presenciar a festa, ou máis que a festa, neste caso a escenificación, a representación destas partes, ten o papel de representar o que foi o povo naquel momento, claro, verdad? Claro, entón, claro. Parece moi real todo. E logo, estamos no día venres, verdad? Sí. Pois, pola noite dese día venres ten lugar o desenclavo, seguido da procesión do Santo Enterro ata a igrexa parroquial. O sábado, a medianoite, celébrase a misa de resurrección e ao rematar a mesma, repártese o tradicional roscón de Pascua de xeito gratuito entre os asistentes. O povo inteiro volve a xuntarse o domingo pola mañán, domingo de Pascua, ou sea, hoxe, diante do adro da igrexa para presenciar a resurrección de Xesús, na que participan nenos e nenas de todo o lugar. A festa remata cunha procesión ata o campo do Outeiro, amenizada por unha banda de música. Así que a festa remata ben o domingo de Pascua coa resurrección, verdad? Claro. Este ano faránse todas estas representacións entre o domingo 13, domingo de Ramos, e o domingo 20, hoxe, domingo de Pascua. Neste domingo, a misa solemne será cantada este ano pola coral polifónica Xuntanza de Meis. Bueno, vamos a escoitar a Francisco. Camiño no ceo, hai un camiño de estrelas e hai ao final un destino que ao lonxe te espera. Levántate, peregrino, clareza de homes, mulleres e críos se densan a estela e o corazón e faga chamas se a tua esperanza fraquea e que a tua fe de alas para que andar non te venza e que se Deus o permite e salvo ceo na terra cando os teus ollos divisen as torres de Compostela.
Deus o permite, besalo feo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Así, amigos, con esta cantiga de Francisco terminamos por hoxe. Ana, tes algo Sí, que decir? en repetir que o venres esperamos a todos ás 7 da tarde, o venres 25, para a presentación do libro de Carlos Zubillaga sobre este cura galego que participou na Revolución rioplatense xunto a Gerardo Caetano. E tamén recordarlles que seguen que xa comezaron os cursos no patronato, pero aínda poden anotarse, e que no patronato se brindan cursos de declamación, que non ten aínda data de comezo, pero os demais sí, fotografía, introducción á lingua e cultura galega, obradoiro de galego, historia de Galicia, literatura, óleo, baile e pandeireta, coro e tamén o obradoiro de contacontos. Así que agardamos a todos polas actividades e tamén os cursos, neste caso o vindeiro venres ás 7 da tarde. Moi ben, pois queda todo dito e aclarado, verdad? En este domingo de Pascua, o que teña fillado xa sabe, pois veña a regalarlle o bolo. Hoxe está convertido en un ovo de Pascua, un ovo de chocolate. Pero bueno, que pase moi ben. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí Sempre en Galicia, Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.